Ola, que tal, como están? Comezamos, como a sempre, o Faladoiro con saúdos a todos los que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro e a través do canal 27 Barbanza. Oxe, como cada xoves, o Faladoiro combina a entrevista e a tertulia. Recibimos pro tempo da conversa o alcalde de Santiago, Ángel Currás. Señor Currás, moitísimas gracias por aceptar unha vez máis a nosa invitación. Gracias, Susana. acompáñanos no plató os xornalistas Ángel Sejo, compañero del Correo Gallego. Que tal, Ángel? Ola, que tal, Susana. Benvido un xoves máis. Está tamén conosco Luis Pérez, Director de Correo Televisión, hola Luis, Hola Susana invito tamén que se queda logo para tertulia Para analizar os temas que, que deixe o día Pero imos antes ca conversa co, co alcalde de Santiago Temos moitas cuestións que formularlle Se vos parece, empezo eu Aí xustamente un ano empezaba a súa andaina como alcalde De maneira inesperada Logo da renuncia de Gerardo Roa. A primeira pregunta é a obrigada non? Que balance fai destes 12 meses eh, 12 meses complicados, ca súas luces e as súas sombras Mm, sí, efectivamente foi un ano complexo, mm, complexo se si nos referimos ao escenario económico que levamos soportando eh, na administración local, mm, escenario económico difícil para as arcas do Concello, menores ingresos, o gasto se mantén, pero, sin embargo, se ingresa moito menos. E foi un ano tamén complicado desde o punto de vista das investigacións judiciais, das actuacións judiciais. Claro, en ese sentido, non foi un ano fácil, pero sí que eu debo decir que foi un ano en donde o grupo de goberno mmm, traballou, e traballou moito, e creo que traballou ben, en xestionar eh, no día a día a actuación municipal, e desde logo mmm, desbloquear proxectos que levan moitos anos estancados, por logo falaremos deles, pero proxectos de infraestructuras, proxectos de equipamentos e algo fundamental, sobre todo, que eu creo que demos un paso decisivo no de poñer as contas públicas, as finanzas públicas en orde. Por primeira vez en moitos anos este Concello ten remanente positivo, por primeira vez o índice de solvencia deste Concello aumenta prácticamente, multiplícase por tres, e por primeira vez podemos decir que as contas públicas son contas que permiten incluso a posibilidad de endebedarse o Concello, cousa que non tiñemos fai un ano. Logo falamos deses proxectos e tamén das finanzas municipales, temas, por suposto, moi interesantes, pero falando, volvendo ao tema do balance, a nivel persoal para vostede, foron 12 meses, imagino, bueno, eh, tamén de moita preocupación, non? Eh, de incerteza, non sei se pasou noites en dormir, tamén, porque... Eh, hombre, iso ocorre sempre. Como alcalde, era inevitable, non tal como estaban as cousas, digo. Eso ocurre sempre, hai que ter en conta que eu asumín tamén o Concello en unha situación delicada pola marcha do, do anterior alcalde, non? E que, bueno, eso condicionaba xa un pouco a salida tamén, non? Do, do grupo de goberno novo. E logo, bueno, pois, efectivamente, houbo circunstancias que, sin duda, fan de a xestión da xestión política, da xestión pública, que efectivamente non se vivan, eh, non se vivan ca serenidade e ca tranquilidade ca que en, en outros momentos se pode vivir. Pero eu devo decir, en calquer caso, que este ano foi un ano eh, no que o Concello non deixou de xestionar, que é algo que moitas veces oímos irresponsablemente a oposición non deixou de xestionar, sino que efectivamente o Concello estuvo traballando e traballando moito e eu creo que ven eh, nos problemas de Santiago. En todo caso, sí que parece que despois de tanto sobresalto empeza agora outra etapa, non? unha etapa máis tranquila, non? Da sensación. Bueno, é que era clave dúas cousas. Primeiro, que se tranquilizase un pouco o aspecto das actuacións eh, xudiciais, iso uh -huh. parece un pouco que está nesa línea. En segundo lugar, a reestructuración do goberno, a reestructuración en sete, áreas, en sete áreas, que é unha reestructuración mm, razonable, que é unha estructuración lóxica, e que creo... A... Que si sí sorprendeu, por outra parte. Non? Pero é que sería... Por ser algo diferente, non? que non tiñamos visto esa forma é que ese... de... Repartir... Sería a reestructuración que a mí me gustaría, que me hubiera gustado ter desde un principio. Non? non podemos non podemos ter un área que sexa de deportes con outra de urbanismo ou un área de educación con outra de de planeamento ou de casco histórico en fin, iso mm, ocorre en gobernos bipartitos tripartitos pero cando un goberno ten maioría absoluta, o lógico é que se estione con eficiencia, con eficacia, e para iso nada mellor que establecer áreas de goberno, e que cada concelleiro teña un área de goberno, pero que esa área de goberno incluía todos os contidos que se exixen, por exemplo, área de urbanismo, planeamento, casco histórico, parques e sardins, en fin, ese é un exemplo, pero podemos falar de emprego, turismo, comercio. Son esa reordenación de áreas e esa reestructuración eu creo que foi básica para empezar a traballar de outra maneira e eu creo que con unha xestión moito mellor. Ángel, non sei se queres... Se bueno, por por falar de as luces e as sombras as que facía referencia o propio alcalde eh, a min gustaría me conocer as, as sombras, pois pues, creo que todos as coñecemos, os problemas judiciais os eh, supostos enfrentamentos que pudo haber, pudo haber en determinados momentos entre membros do, do goberno pero me gustaría que lle pusera nombre as luces que vostede considera que houbo durante, durante este ano Mire, en primeiro lugar eu estaba dicindo que collimos mm, un concello endevedado en 70 millóns de euros solamente con entidades financeiras e 24 millóns de euros con proveedores. Oxe podemos decir que a débeda do Concello baixou máis de 11 millóns de euros cas as entidades financeiras e que as débedas con proveedores prácticamente se um, suprimiron. Neste momento estamos pagando entre 30 e 40 días. Eso non o facía o Concello fai un ano ni fai dous anos. Por outra parte, temos un remanente positivo nas contas públicas. Que quere decir eso? Que ese remanente positivo, de acordo a que a información do secretario de Estado de Administración Local de hoxe, vai a poder destinarse a investimento na cidade. Por tanto, 1,8 millóns de euros que tivemos de remanente positivo se vai a poder destinar a investimento. Por tanto, un control das contas públicas, das finanzas públicas, e eh, menos preocupación a hora de poder incluso endevedarnos para novos proxectos. Outro aspecto proxectos que estaban bloqueados desde fai moitos anos. Finca do Espillo, hoxe está licitada e se vai axudicar o que é o parque público e posteriormente a recuperación dese de edificio modernista prácticamente nunhos meses. Vamos, nunhos meses, nun ano, máis ou menos, posiblemente. Terceiro lugar, depuradora de Silvota, dentro de poucos días firmaremos o convenio ás tres administracións públicas, a do Estado, a autonómica e a local, para que esa depuradora sexa unha realidade en aproximadamente dous ou tres anos. En terceiro lugar, se abordaron, por exemplo, aspectos fundamentales como a variante de Aradas, que xa está o proxecto resolto e vai a solucionar un problema de tráfico precisamente no centro da cidade, ou, por exemplo, aposta pola revitalización do casco histórico, aposta por tres áreas da cidade, o área do, área do casco histórico, o área de Ponte Pedriña, o área de Vista Alegre. En fin, son proxectos que estaban prácticamente dormidos, paralizados desde fallanos. Isto está en marcha. E posiblemente durante un ano, pois pouco tempo para ver resultados positivos, pero está claro que dentro que nos próximos meses veremos que estos proxectos empezan a desenvolverse. Falamos de 1,8 millóns a maiores, a que se vai dedicar ese ese dinheiro. Pois mire, hasta o día de hoxe prácticamente eh non podría dedicarse a outra cousa que a amortizar de verdade. De acordo que as instruccións do secretario de Estado de Administración Local poderá dedicarse a investimento na cidade. Se quere premiar as eh, administracións claro. eficientes, non? Se supón, bueno, non? Que sea idea ou... É un recoñecemento claro ás administracións públicas eficientes e, además, eficaces. Está claro, que non pode ser é que durante un ano, durante dous anos, estamos ponendo en orden as contas públicas. O déficit público nas administracións locales se reduciu. Entonces que poidamos destinar eso investimento nunha cidade que ademais o necesita, nunha cidade que non ten neste momento plan E, que non que se reduciron as aportacións das administracións e que encima reduciu o importe dos, dos impostos por construción e as tasas. Por tanto, eu confío en que unha vez que modifiquemos o plan de axuste, posto que isto nos exixe modificar o plan de axuste, poidamos destinar 1,8 millóns de euros a investimento na cidade. Ten por, eh, algunha idea na cabeza, porque sabe consciente de que Nos últimos días, desde a oposición, se criticaba que, a pesar desa de posibilidade de inversión, de ter cartos, non se estaba facendo inversión. Ten algún nome, algún proxecto na cabeza para, para eses cartos? Pois sí, mire, a mí me gustaría, evidentemente, actuar eh, en algunha rúa do ensanche que quedou pendente de aquel proceso que se chamou humanización. Sabemos que hai unha ou dúas rúas que están pendentes. Por suposto, eh, gustaríame actuar noutra rúa da cidade como é Castrón de Ouro que está desfeita e que está con asfalto e está con adoquinado nunha situación lamentable me gustaría actuar evidentemente noutros viais eh, da cidade e, por suposto, tamén na zona rural, porque a zona rural foi durante moitos anos abandonada polo goberno anterior. E falando de rúas, per, perdón, claro, non, sí, sí. simplemente oílo isto falando de rúas e de arreglos eh calles que están especialmente en mal estado, como a Rúa de San Pedro, non se acaba de entender que eh, se fora a empezar en decembro, e, sen embargo, agora xa hai a licitación a obra, eh, todavía este, este pendente, cando o Concello se anunciara sí. para decembro e que se deixaba para despois dos reis, precisamente para non entorpencer a campaña de Nadal de dos comercios. É certo, é certo que ocurrió así, e, e a veces por eso a mí non me gusta nunca dar plazos, e nunca me oirán prácticamente dar plazos de inicio ou de remate dunha obra. Pero é certo que a veces a incorporación de remanentes, e isto evidentemente exixe incorporación de remanentes, eh, se retrasa. Bueno, pois pues ahora iso está licitado, a obra que ten un orzamento cercano aos 500.000 euros por fin vai a abordarse integralmente desde a Porta do Camiño hasta a Plaza de San Pedro, e eu creo que é dignificar algo que o necesitaba a cidade, dignificar a entrada do Camiño francés en Santiago. Con unha orientación máis hacia os peatóns, menos hacia os vehículos, e desde logo o aspecto que ten, e eu pasei no día de antes pola Rúa de San Pedro, o aspecto que ten é lamentable, eleva xa tres reparacións. Tamén é certo, e o digo claramente, a Rúa de San Pedro non se solucionará o problema se non reducimos o tráfico pesado por ali. Esa é unha decisión que hai que tomar. Non peatonalizamos, vale? Non peatonalizamos, pero, logo, o tráfico pesado non pode seguir entrando por esa. E se vai facer? Sí. En canto este arreglado se, eh, se planteará eso? Aquí, no casco histórico, o tonelaxe que ten máximo dos vehículos son tres toneladas. Bueno, pois habrá que aplicar isto. Pero que non podemos ser que no camiño francés de entrada na cidade, na porta do camiño, teñamos permanentemente unha serie de baches e que se estropeo o adoquinado e que se estropeen as beiras rúas precisamente pola entrada de camións de gran tonelaxe. Non estou falando de autobús, a mellor habrá que reducir tamén o tipo de autobuses que entran ali, pero desde logo tenemos que actuar con seriedade nunha rúa que non nos olvidemos, e volvo a decirlo, é a entrada do camiño, do camiño principal de Santiago. Luís. No, da, da Rúa de San Pedro tamén, tamén iba a preguntar eu, porque igual que Ángel somos usuarios, <laughs> sí, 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 sí. somos usuarios era, era diarios, pregunta interesada tamén, eh? Diarios como peatós, ¿no? Os como peatós desa de rúa. E aí non habría que pedir responsabilidades, porque esa, eh, esa é unha rúa que se arranxou hai relativamente poucos anos, non? E tuvo un deterioro Oye, demasiado rápido, non? Non sei sé si se é só a chicar si tráfico. A mí, se si me, si me pide a sí, miña sí, opinión, eu lle digo mm, as razóns de por que esa rúa está como está. Primeiro, porque non se fixo ben, se investiron máis de un millón de euros en dúas reparacións, e resulta que cada vez foi a peor. Segundo, porque estou seguro que non se fixo un control de calidad aceitado, En terceiro lugar, porque non se limitou o tráfico pesado. Iso é o que non se pode volver a repetir. Por tanto, control de calidad, adoptar solucións técnicas axeitadas para esa rúa, e, en terceiro lugar, reducir o tráfico. Non hai outra solución. O sea, que o tráfico pesado está decidido. É unha non eliminalo, ser... pero sí, desde logo, baixar o tipo de vehículos que poden entrar nesa rúa. Por outra parte, eh, hai que ter en conta que é unha rúa tamén comercial, pero poden entrar vehículos máis pequenos, como está ocurrindo todos os días no casco histórico da cidade. E non nos olvidemos que eso forma parte, evidentemente, da cidade histórica. Sí, eu quero volver un pouquinho ao tema económico de, de orzamentos e, da, e das contas, porque antes, claro, decía vostede que os ingresos, pola cuestión da construcción, da edificación, pois vai, aí baixaron, pero incrementáronse no, no IBI, teño entendido, sí. e despois tamén polo tema dos pisos valeiros, que están, se si se vai aplicar recargo ou non. Ben, eh, eu seria partidario de aplicar eh, recargo eh, as vivendas baleiras. Pero tamén poñámonos na situación actual. Hai moita xente que ten unha vivenda en aluguer e que non consiga alugar. Esta é unha situación que en Santiago ocurre. Non nos olvidemos que Santiago efectivamente ten prácticamente 7.000 vivendas baleiras. Porque aquí o que houve unha especulación feroz. Eh, se vendía todo, se construía, por tanto, e despois non era realmente para incrementar a población de Santiago, posto que a población de Santiago aumentou nos últimos dez anos prácticamente 800 personas. E, sin embargo, o número de vivendas que se fixeron foi moi superior. É dicir, por cada dez vivendas aumentou solamente un habitante e non chegamos aos 100.000 habitantes. Eu sería partidario, evidentemente, de penalizar as vivendas valeiras, pero tamén teñamos en conta o momento actual, e que hai moitas familias que teñen unha vivenda, que a queren alugar e que non poden polas circunstancias económicas. Falando uh -huh. mm. de cuestións económicas, cando van estar aprobados os, os orzamentos? Están aprobados xa en xunta de goberno. Eh, creo que mañá hai comisión informativa de facenda e o próximo xoves, espero que ás nove da mañá, se aproben os orzamentos tamén tomará posesión por tanto, además, sí que en este caso vou a dar unha data eh, concreta eh, non me gusta dar, como digo um, plazos, pero creo que os xoves ás 11 da mañá estarán aprobados os orzamentos tomará posesión tamén o novo concelleiro, José Rosende eh, ainda que tampouco sería necesario, posto que os orzamentos non necesitan a, dicir, o voto de calidade do alcalde se podrían aprobar exactamente igual Non é demasiado tarde para aprobar os orzamentos que pasou para que pois sí. se prolongara tanto porque xa fai meses que se falaba prácticamente dun proxeto de presupostos bastante explicitado e sen embargo quedou aí foi... Mire, houve varias circunstancias e eu comprendo en ese sentido o a, a, a Departamento Económico no? Houve unha sentencia que nos fixo replantear. e todos sabemos a que me refiro a sentencia de Peleteiro que nos obliga a devolver 2,6 millóns de euros. 2,6 millóns de euros. Bueno, pois pues eso houbo que replantexar, evidentemente, ou algunhas actuacións eh, na cidade. Eh, houbo outra serie de problemas como a asunción do personal de Movisa e a disolución de Movisa. En fin, outras circunstancias, moitas, a veces, que ocurren na administración e que a veces non ten a que normalmente se lle pide eh, fai uns días eu estaba aquí con a reunión de cidades patrimonio da humanidade, con 13 cidades que somos, parte desas cidades tiñan os orzamentos sin aprobar, por unhas ou por outras razóns. E lle poido decir que nos concellos da comarca hai varios concellos que tiñan os orzamentos sin aprobar. E iso non, non é unha disculpa. Debo dicir, creo que os orzamentos deben de aprobarse en plazo e creo que no mes de novembro ou no mes de decembro do ano anterior os orzamentos teñen que estar aprobados pero a veces son circunstancias eh, inevitables e son circunstancias que a veces mh, non podemos desde a administración solventar eh, en poucos días. Xa que falou de peleteiro, hai alguna posibilidad de que ese proxecto se retome? Que vai pasar co peleteiro? Ben, peleteiro forma parte ahora dunha entidade bancaria. A manzana de peleteiro eh, está pechada mm, e mm, ofrecínlles a, bueno, eh, volver a replantexar o cambio de uso, dado que, como saben, a sentencia eh, anulaba o planeamento desa de zona. É certo que neste momento, bueno, pois, eh, as circunstancias económicas, o marco económico que temos, non facilita que aí se poden construir vivendas e áreas comerciais. E iso é posiblemente o que está ralentizando. A min gustaríame que se actuase, canto antes, eh, no antigo colexo peleteiro. Pero é certo que nosotros eh, non podemos obligar a empresa que neste momento Eh, un banco un, eh, o que era Caixa Galicia antiguamente, non podemos obligalo a, a construir no escenario económico que temos Temos que falar tamén do, do aeroporto que segue perdendo pasaxeiros aínda que en moita menor medida que Albedro e Peinador non damos ca fórmula para facerlle fronte a Sacarneiro en, en o porto, non? que ten tantas conexións internacionais directas Contempla vostede a posibilidade de que unha vez que remate eh, o acordo con Ryanair eh, o Concello subvencione vos como fai, por exemplo, o goberno local da Coruña como lle pedían tamén en de asociación de, de hostelería no, Non está eso, arriba da mesa Non, non contemplo desde o Concello non te hemos previsto subvencionar nin financiarvos. Pois, claro, a veces nos sorprende se un cando é noticias non? de peinador ou de albedro. No correo galego do 3 de outubro de 2010 de 2010 poñía en noticias hace 25 años e aparecía a foto do ministro de transportes entonces, que era o señor Caballero dicindo que el apostaba como aeroporto internacional por Lavacolla e que, sin embargo, Peinador sería un aeroporto complementario de Lavacolla. Claro, cando unho está escoitando as noticias que vemos ahora sobre Peinador e sobre Albedro, e o que teño, o que sigo tendo moi claro, é que o que ten que haber é unha cooperación. <coughs> Utilicai moitas veces este nome, cooperación competitiva, que as outras cidades cooperemos naquelo que nos pode eh, rentabilizar as tres cidades, e compitamos naquelo outro en donde cada cidade ten, lóxicamente, os seus intereses diferentes. No marco dos aeroportos, ou temos con a ENA, ca Xunta de Galicia e cas tres cidades, un acordo e unha especialización, ou senón sempre se ganando o sacarneiro. A estrategia comercial do sacarneiro é moi inteligente, moi agresiva. E cando eu vexo que se van a poñer autobuses, do Sacarneiro a Santiago e de Santiago a Sacarneiro, posto que os autobuses volven, a min isto me preocupa. Por tanto, ou cooperamos entre as tres cidades, ou si non, nos especializamos, lóxicamente, ou si non, o teremos moi difícil. Cosa Carneiro, pois, é o segundo aeroporto de Portugal e é como se si tuveramos a dúas horas e media o aeroporto de Barcelona, por poñer un exemplo. Vostede uh -huh. ten constancia de que se está negociando ou se vai negociar con Ryanair para prorrogar ese convenio que acaba este ano, sobre todo tenendo en conta que eh, a mitad do pasase xa vende desa compañía irlandesa e como se dixo nos últimos días que parece que esa idea de romper o convenio, de non prorrogalo pois pues, se vai replantexar e eh, pode haber negociacións para prorrogalo Eu estuve en con Ryan eh, fai unhos meses en Madrid eh, con dúas ideas clave que me parecían que era necesario que conocésemos. Si sa si quería utilizar a terminal velha, me dixeron que non estaba nos seus planes. En segundo lugar, que propostas de futuro tiña. O convenio está en vigor hasta finais de ano. E supoño que a partir de ahora pois pues, se eh, estudiarán posibles solucións. Eu non son partidario de subvencionar as rutas actuais que son rutas consolidadas e con unha ocupación media superior ao 80%. Estamos falando de Frankfurt, estamos falando de Milán, me parece, estamos falando de outro destino máis, Londres. Mm, que... De Londres. Bueno. Entón estas rutas están plenamente consolidadas, con unha ocupación moi alta, das máis altas. Bueno, pois, por que subvencionar esas rutas? Miremos outros destinos, posiblemente tamén Alemania, Francia, Italia, e entonces estudiemos esa posible subvención, pero subvención sobre todo desde o punto de vista de promoción da cidade, desde o punto de vista de proxección de Compostela e de Galicia. Iso eu creo que é o que temos que facer. Imagino que non lle farían graza as palabras da ministra de Fomento, Ana Pastor, eh, ponendo a Lavacolla como exemplo de, de disparate, de, de espilfarro. Bueno, eu dixen moi claramente naquel momento. Dixen que temos que mirar para o futuro e non para o pasado. Evidentemente, na Bacolla o que se fixo mal foi plantexar unha nova terminal sin resolver unha bella terminal que tiña moitas posibilidades. Pero eu creo que é unha inversión clave para unha cidade como Santiago. Creo que é unha inversión de futuro importantísima nun destino cultural de primeiro orde e dun destino turístico cada vez máis importante. Por tanto, temos que mirar o futuro, ese investimento está feito e o que temos é que rentabilizarlo. E eu creo que, además, Santiago necesita esa terminal e que se está sacando xa partido e que desde logo solamente podemos comparar as outras terminais que a nosa e veremos que a nosa desde logo está a altura dunha cidade como Compostela e a bella terminal xa que acaba de nombrar eh, pues, parece que eso non ten, pues, non ten solución eh, ninguna eu vexo moi difícil solución uh -huh está nun área de seguridade do aeroporto, nun área de seguridade da pista, um, por tanto, o uso um, ben condicionado tamén por eso. E, en segundo lugar, además, sé que a solución que se plantexa, que eu a coñezo desde o foro cífico de unha especie de, de, bueno, de centro temático, de un centro de investigación no que participe eh, a Universidade, a Xunta de Galicia e outras a empresa, pois neste momento o vexo tamén complexo. De todas formas, aí ten que pronunciarse a ENA non podemos decidir nosotros e eu espero que próximamente teña tamén unha reunión ca a ministra Ana Pastor. Estaba tomando café fai un rato, eh, como sabían que, bueno, iba a falar con vostede ahora, eh, me pediron que lle preguntaron, sí, si, vos <laughs> pues, trasladar o que, o que lle preocupa a xente, o hosteleiro que lle preocupaba, me decía, era que nas últimas semanas estaban reducindo as autorizacións para as mesas de terrazas. Ele me decía, bueno, na época na que estamos, evidentemente, de crise clara, a hostelería de Santiago durante oito meses o ano non fai, non fai cartos, evidentemente. Os meses de verán son os que nos compensan do resto, pero o Concello está reducindo as autorizacións para as mesas nun 50%, 60, 70, en moitos casos. Ele ponía o exemplo de que bueno, pasara de 12 a 8 E dice, esto nos vai, nos vai crucificar, esta reducción de mesas. Bueno, vamos a ver, eu creo que se si iso ocorre son casos puntuais e non se pode xeneralizar. Eh, ponía varios exemplos eh, eh, en varias zonas yo... da Zoya histórica. Eh, si, sí, bueno, pero é eh, certo que na cidade histórica eh, hai tamén certas limitacións eh, en relación ca anchura das ruas. Eso a ordenanza, pois pues, bueno, vamos a ver se si o evitamos pero bueno, hasta ahora evidentemente o uso das terrazas foi mínimo e vamos a buscar unha solución de cara ao futuro. Pero tamén lle podo dicir que o Concello chegan denuncias precisamente e teño unha moi reciente, no día de ontes, de terrazas que invaden a totalidade da Dreira Rúa. Non, en este caso non é o casco histórico, é non ensanche, é non ensanche e queixas de veciños precisamente porque, bueno, pois, algunha terraza foi crecendo foi crecendo, e partindo dunhas mesas, ocupou xa prácticamente a chura verde. Pero en calquer caso, eu o que teño que decir é que desde logo eh no casco histórico, en o é clave eh evidentemente o uso das terrazas e, por tanto, aí o concello fará un esforzo. Se fixemos cunha ordenanza de terrazas para homoxenizar e además crear un tipo de mobiliario acorde co casco histórico, posto que isto cada establecemento tiña a súa propia terraza e que non é acorde evidentemente cun patrimonio da humanidade. Unha vez regulado eso, eu creo que se vai a flexibilizar, pero bueno, non teño coñecemento de que ocurra en esa, desde logo en ese porcentaxe, senón en casos moi puntuais un asunto que non quero que se me pase que, que de, de hoxe mesmo eh, o caso das facturas falsas que tanto deu que falar a Fiscalía vende remitirlle o xulgado ás conclusións da Comisión de Investigación que se creou no, no Concello que agarda vostede dese procedimento? Bueno, eu creo que o fiscal e o xuez mm, bueno, pues terá que estudiar se si abre ou non dilixencias nosotros nesta actuación fomos desde o primeiro momento moi transparentes Pedimos moitas veces na oposición que se abrían investigacións internas no concello por de determinadas actuacións e nunca o señor Bugallo e o Bloque Nacionalista quixo. No primeiro día que xurdiu este asunto, eu dixen isto se investiga. Se investiga e as conclusións foron as que agora están nas mans do fiscal. Bueno, pois agora terá que ser o fiscal e xuez os que decidan que actuacións proceden. Desde logo, respetamos totalmente esas decisións e, desde logo, por parte do Concello, se actuou, repito, con máxima claridade, con máxima transparencia, e sempre tendo en conta que hai situacións que é convinte sempre aclarar a, a cidadanía. Uh -huh. Usted me dixo fai meses que eh, estaba negociando con Nova Galicia por o tema de auditorio, sí. e aquí al lado na Rúa Preguntoiro, hoxe, por exemplo, está utilizado, por un congreso, pero habitualmente está en desuso. Non sei se chegou algún acordo para compartir a xestión, era, era esa a súa idea en principio, compartir a xestión... Poido decir que fai menos de dúas semanas eh, entre o xerente do auditorio, Victor, José Víctor Caro e eu, eh, establecimos unha proposta, unha proposta que se analizou con, con Gaixa Galicia, e que esa proposta eu creo que bueno, pues, que vai a dar resultados. De feito, xa fixemos uso do Auditorio de Nova Caixa Galicia eh, para algunha actuación. Eh? O sea, isto non, non é hoxe únicamente que está con Congreso de Emprendedores. Eh, fixemos xa uso dele e eu creo que isto que, que, se vai a cristalizar moi pronto. Cale é a proposta para, para bueno, a proposta compartir a xestión? Compartir, compartir, claro, compartir a xestión e compartir unha programación cultural que decidamos conxuntamente. É dicir, desde a Consellería de Cultura. Eh, e desde a, a Caixa Galicia eh, cheguemos a un acordo en programación para ese centro e unha vez que cheguemos a acordo pues, ver unha solución incluso de compartir algún tipo de gasto pero eu creo que mm, a entidade bancaria eh, está en boa disposición e, desde logo, pola nosa parte tamén. É certo que, a veces, son cuestións de índole económica, en donde, pois, pues, moitas veces, eh, hai que esperar. A porcentaxe do Concello que teria que asumir alta, no, o... sí, sería moi alta? Non, sí, sería importante, pero eu prefería que, dado que temos unha infraestructura cultural mm, considerable en Santiago, e, además, temos unha programación cultural intensa, moi intensa e moi importante, que desde o Concello, sobre todo, se aporte programación cultural e que desde Caixa Galicia se aporte a logística dese de espacio, é dicir, os gastos de mantemento dese espacio. E por tratar outro tema cultural importante, vostede eh, asegurou que tiña intuición, por decirlo de algún xeito, que a paralización da cidade da cultura eh, non sería definitiva. Tenga algún eh, dato que lle permita ter esa intuición? Alguén lle dixo que, bueno, a pesar de que este aprobada No futuro podría replantesarse? Ojalá que alguén me dixera que non era unha paralización definitiva, pero eu quero pensar que non será unha paralización definitiva. Eh, eu este proxecto vivín intensamente, como saben, desde o ano 2000, desde o ano prácticamente 99. Creo que é un proxecto que non é para Santiago, é un proxecto para Galicia é un proxecto de un gran interés arquitectónico. Santiago é a cidade de arquitectura e, por tanto, un proxecto arquitectónico como a cidade de cultura non pode quedar incompleto. e integral esa recuperación do Monte Gallás e faltan dous edificios. E desde o punto de vista cultural, eu creo que necesitamos, e o sigo dicindo, o teatro da música sin que isto sexa restarlle nada a outras cidades, nin a Coruña, nin a Vigo, nin a Ourense, nin a Pontevedra, nin a Ferrol. Pero necesitamos eso. A min Naide me dixo que a paralización non é definitiva. Creo que se acuñou a palabra definitiva, pero eu como alcalde non poido asumir eso. En Santiago houve durante moitos centos de anos proxectos que se paralizaron, que se recuperaron, que avanzaron sin ir máis lonxa a catedral se empezou no ano 1075 e acabou no ano 1211 e outros proxectos, outros moitos. Non? Por tanto, eu teño a esperanza de que en algún momento se retome e que se concluyan tanto que era o Centro de Novas Tecnologías, que logo pasou a ser Centro de Arte Internacional, como o Teatro da Música. Se si tuvera que quedarme con algún dos dous, diría claramente que Santiago e Galicia, cuidado, non estamos falando solamente de Santiago, merece un teatro da ópera e merece un teatro da música. Bueno, pois pues, falando da cidade da cultura, temo lo que deixar. Moitísimas gracias, alcalde, por acudir a esta entrevista e agardamos conversar de novo con vostede a xiña. Moitas gracias, Susana. Grazas a Ángel por acompañarnos un xoves máis. A Luís non o despido porque a volta temos tertulia. Incorporanse a, a mesa a abogada María Sierra e o profesor da USC Xaime Barreiro. Así que nada, facemos un pequeno descanso, collemos folgos, despedimos o, o alcalde e volvemos de seguido xa para, seguir, para empezar a analizar os temas que deixa a xornada.